Ola, imos explorar o mundo dos animais e ver como podemos organizalos. Hai millóns de animais. Entón, como poñemos orden todo isto? Vexamos. A primeira pista, e a máis grande, é se teñen ou non columna vertebral. Esta diferenza xa divide o reino animal en dous grupos enormes, vertebrados e invertebrados. Primeiro, os invertebrados. Son o grupo máis grande de todos e non teñen esqueleto por dentro. Algúns, como os cnidarios, teñen corpos gelatinosos. Outros, como os anélidos, teñen o corpo cheo de anéis. Os moluscos adoitan ter unha cuncha dura, e os artrópodos teñen o corpo cuberto de pezas articuladas. E ollo cos equinodermos están cubertos de placas duras con pugas. E estos son só algúns exemplos, Pasemos agora aos vertebrados. Estes sí que teñen esqueleto interno e columna vertebral. Os peixes son vertebrados acuáticos, teñen escamas, aletas e respiran directamente da auga. Os anfibios, como as rás, deben viver preto da auga porque teñen a pel moi fina. Os réptiles están cubertos de escamas e, a diferenza dos peixes, respiran aire. As aves son doadas de recoñecer. Teñen o corpo cuberto de plumas e as súas extremidades dianteiras son ás. E, por fin, os mamíferos. Estes teñen pelo e as nais alimentan as crías con leite. Ben, despois de ver todos estes grupos, que pasa con nós? Onde encaixamos? Pois, velaquí está, somos vertebrados, por suposto, tamén mamíferos e dentro deles do grupo dos primates. O importante é que clasificar axuda a entender as conexións entre todos os seres vivos. E para pensar antes da clase, que outros animais vertebrados viven no noso contorno? A ver que se nos ocorre.